Colectar fava no val de Lourenzá. Adentrarse no pazo de Tobar xoia do gótico isabelino, facelo camiño de Santiago polo histórico empedrado de Mondoñedo, ou coñecer Ribadeo e as catedrais, unha das praias máis bonitas do mundo. Son algunhas das vivencias que gozaron os participantes no primeiro Congreso Nacional de Turismo Experiencial. Durante tres días, en Lugo, falouse de turismo sostible e multiexperiencial. Primeiro no Pazo de San Marcos e logo na Ribeira Sacra e a Carón do Mar. Os participantes no Congreso tiveron ocasión de coñecer parte das moitas posibilidades que a nosa provincia ofrece aos visitantes. Creo que, despois de estar ya unos días en nuestra provincia, os habréis dado cuenta de que elegisteis el destino perfecto para hacer este primer Congreso de turismo experiencial. A deputada de Turismo, canda o concelleiro de Desenvolvemento Local e a responsable de Turismo da Xunta en Lugo, despedíaos así na clausura do simposio no Centro Municipal de Emprendemento. Quedáis invitados nuevamente a venir a esta provincia a conocer lo que resta, que es muchísimo. Os queda la montaña, os queda la zona de la Ribeira Sacra, os queda descubrir mucho patrimonio, mucha cultura, mucha gastronomía y sobre todo conocer a la gente que al final es la que hace rica de verdad una tierra. O Congreso complementouse cunha ampla oferta de actividades a desenvolver durante esta fin de semana a través do Lugo Experience. Percorridos guiados polo casco histórico de Lugo e os seus tres patrimonios da humanidade, a muralla romana, o camiño primitivo e a catedral. Con miña moza que é de Madrid, estamos a disfrutar moito, sobre todo porque creo que é unha iniciativa maravillosa que están a promover e disfrutando de todas as actividades que hai programadas. A idea, descubrir os recursos turísticos de Lugo, incluso os gastronómicos chegados das orelas do Danubio. E moito máis. A chegarse á gandería e queixería Quitián no páramo foi outra das oportunidades. Alí, un grupo de familias coñeceu da man de Chelo o labor diario dunha granxa como a que dirixe esta produtora. Lugo Experience pareceme unha oportunidade moi grande para poñer en valor toda a nosa riqueza da provincia de Lugo e unirla aos artesanos e aos productores locales e darnos visibilidade. A gandeira faloulles dos coidados que reciben as súas vacas e do proceso de elaboración dos queixos artesáns. Explicacións que exportou o interese dos máis cativos. Lo que me gustó más fue darle de comer a los ternelitos. A mí lo que más me gustó fueron las vacas. Estuve viendo los quesos. Lo que me gustó más fue ver las vacas. Me asombró que los quesos estuvieran debajo de la tierra. Na cava, onde os queixos maduran entre muros de pedra, foi onde rematou a visita. Nosotros tuvamos a oportunidade de vivir nunha ladera, poder facer unha queixería baixo terra, pois tuvamos a oportunidade de ter unha cava de maduración. Así conseguimos, a través do noso do muro de pedra, ter o grado de humedad óptimo para conseguir a tipo de elaboración de queixo que queríamos e o tipo de cortezas que queríamos. Un bo vaso de leite fresco e a cata de queixo foron a mellor despedida.